No curso 2017-2018 nace en nuestro instituto a Cachada, en Boiro, o Club de Ciencia. Durante los dos últimos años trabajamos en 35 alumnos. En profes: Flor, Ana, Pilar, Maribel, Bao, Agustín, Víctor, Carmen, Gonzalo, Mónica e Isabel. Yo soy una de las alumnas que se implicó desde el principio. Llámame Alicia y voy a contarnos de qué va esto de la Casiña dos Maios. Trátase de un proyecto STEM sobre bioconstrucción, en lo que seguimos los pasos del método científico. Primero, hacernos una pregunta. ¿Son las viviendas convencionales boas para una vida saludable? ¿Son sostenibles medioambientalmente falando? ¿En qué mejoran las nuestras vidas cuando habitamos un espacio bioconstruido? Intriga-nos el tema porque últimamente vimos artículos sobre los posibles problemas de salud que ocasiona vivir en los pisos y casas modernas. Como sabedes, o formigón emprégase en la antigüedad, pero a construcción baseada en prefabricados e cemento Portland non aterrou en Galiza ata mediados do século XX. En moitas aldeas atopamos aínda hoxe vivendas feitas con pedra, adobe e palla, pero a realidade é que dende a segunda construcción dos anos 70 media Galicia é formigón armado, uralita, pintura plástica e vernices sintéticos. Algunos países alertaron recientemente sobre el uso de estos materiales de construcción, pues sabes que son responsables de alergias, asmas y mesmo cánceres. Por esto, ten cada vez más seguidores o termo bioconstrucción, o sea, la construcción en la que se estudian soluciones más racionales en cuanto a estructuras, materiales e energía. Para informarnos mejor sobre el tema, trouxemos a nuestro centro un obradoiro de Asociación Espiga, y allí hablamos de materiales saludables, aprovechamiento pasivo de energía solar, reducción do refugallo de impacto ambiental na extracción e traslado de materiais, etc. A partir do aprendido neste obradoiro na materia de física e química, realizamos estudios cualitativos aos materiais convencionais de construcción. Na materia de bioloxía, dos marcadores que sinalan unha habitabilidade óptima para o ser humano. En tecnoloxía, diseñamos prototipos con SketchUp, imprimímonos en 3D e logo fixemos maquetas a escala, empregando biomateriais. Na materia de galego preparamos exposicións orais sobre todo o proxecto e, paralelamente, analizamos os tipos de bosque autóctono e plantas aromáticas propias de Galicia. En sociais aprendemos as características construtivas das vivendas máis primitivas do noso país, os castros. Traballamos nela ao longo dos dous últimos cursos, así como na zona circundante. Queremos facer un invernadoiro e unha sementeira de aromáticas. Ao mesmo tempo, ideamos e construimos sistemas de recolección de datos bioclimáticos, temperatura, humidade, calidade de aire, presencia de gas radón, horas de luminosidade, etc. Analizar estatísticamente os datos compilados, para así poder chegar a unha conclusión que publicaremos no noso blog o Club de Ciencia. E xa postos en anos sucesivos de motizar a nosa casiña. Pero vayamos por partes. ¿Queréis saber cómo erguimos o noso módulo? Esta é a nosa casiña, unha edificación de 3x250x270 metros. Levamos dous cursos traballando nela. O curso pasado erguimos o módulo. E este curso instalamos un rego automático para regar o invernadoiro e o teito, que é vegetal. Tamén instalamos unha placa fotovoltaica que electrificaremos a casiña. Así mesmo, construímos un invernadoiro no que instalaremos plantas aromáticas. E tamén estamos construindo un domo no que cultivaremos diversas especies. O noso objetivo é fomentar os hábitos de vida saudables que encaixen con todo o mundo que vivimos. Tal vez vos preguntedes como afrontamos o gasto de toda a obra. Pois ben, en parte foi grazas ao orzamento do Club de Ciencia, pero tamén a unha partida que destinou o noso propio centro. Tamén tivemos outros colaboradores, como son o Concello, EDF Solar ou o Gadis. Finalmente, non poderíamos ter feito esta obra se non fose por Guido Tomasini, un bioconstructor que realizou o traballo a un custo reducido porque é un home moi comprometido coa bioconstrucción. Guido aprendemos cales son as fases de edificación dunha obra real e podemos manexar materiais e ferramentas que non temos nos nosos talleres de tecnoloxía: amasadoras, llanas, paletas, esparabéis, formigoneira... Vou resumir de contado cales son as etapas de traballo. A primeira foi a cimentación, que consiste en marcar a área de traballo, retirar a capa vegetal que se vai usar posteriormente no tellado, escavar unha zona perimetral, armar o encofrado e verguer o formigón. Como materiais novidosos para nós estaban a cal hidráulica reforzada con canes, nada de forxado de fundición. O peche perimetral térmico consistiu no estado de cimentación con ladrillos de termoxina. Tamén tiramos adobes para a estrutura. O proceso de traballo era amasar barro, area e palla en capachos e logo verter a mestura en moldes. En canto a estrutura, para armala, hai que erguer durmintes de madeira sobre os ladrillos de termoxina e por enriba deles deitar outras durmintes que farán de base para o teito. Este debe illarse con paneis de fibra. É moi importante usar plomada e niveis de burbulla para asegurar a perpendicularidade do conxunto.
As paredes erguímonas con tres técnicas diferentes, usando os bloques de adobes que se desmoldaron logo de secaren, con trezado de bimbio barro, con encofrado de palla compacta. Deixamos xanelas para que se pudiesen observar a técnica de traballo de cada parede, xa que todas foron revestidas con barro. Para evitar fendas nas paredes, deitamos unha malla na cara externa e aplicamos sobre ela o morteiro base. Creamos a soleira con concha de mexillón, cubrindo-a con cal hidráulica. Proporciona unha sensación moito máis cálida que a do cemento, e senón, preguntade aos que traballamos o diseño sobre ele. Revestidas as paredes, cubrimos o tellado cunha capa llante de plástico e PDM, e sobre ela, a propia terra de excavación. É un domo invernadoiro. Os domos son unha das estruturas xeométricas preferidas da bioconstrucción, xa que aporta vantaxes á hora de construir, como aforro de materiais, maior resistencia estrutural ou mellora a regulación da temperatura do aire. Nos queda presentar un análise dos datos que medimos, resultados que podedes ver no noso blog Club de Ciencia. Os datos clásicos meteorolóxicos obtivémonos a través dunha estación meteorolóxica instalada no tellado da propia casiña. Os datos de temperatura e humidade a partir dunha estación montada con Arduino en base a un sensor de HT11. Os datos de calidade de aire en canto a presencia de radón tomámonos mediante dosímetro. Na práctica, mercamos tres aparatos de medición e fixemos un mapa de presencia de radón na Barbanza, a nosa comarca. Adivinas que medida foi a máis baixa? Para o curso, agardamos ter instalada unha placa fotovoltaica e con ela electrificar e domotizar a vivenda. Teremos así unha construcción totalmente moderna e autosustentable e poderemos comparar definitivamente os parámetros de habitabilidade entre a nosa casiña dos Maios e as nosas casiñas galegas.